Adi una, a ver. Estamos no en Salvaterra de Miño, e a noso instituto é unha metroescola. E os meus compañeiros van a explicar os seguintes aparellos. O hidrómetro, este de aquí, sirve para medir a cantidad de humidade que hai no aire, é dicir, a cantidad de vapor de agua que hai no aire. Para facelo necesitamos saber a temperatura en seco, que esta de aquí, e a húmida. Despois comparamos os grados e a diferencia. Xuntamos a coa de seco e nos dá a humidade que hai no aire. Ah, as porcentaxes... Que diga?